E o tempo, como si o detiveran de súpeto, foi adquirindo unha tensión expectante, un xeito raro de transcorrer, como si se fora transformando pouco a pouco no mesmo volumen do espazo que ocupábamos, dándolle unha densidade espesa, como unha fendidura ameazante. A lentitude oscilaba e alternaba coa angustia, a fonda inquedanza e a inseguridade máis atroz. El decreto del Gobierno establece 25 apartados para determinar qué actividades deberán seguir funcionando. Siempre hay alternativas, pero tenemos que la alternativa más eficaz, la más necesaria y la más pertinente en este momento. El resto, los que no trabajan en esos servicios esenciales. As órdenes son claras, non saian das súas casas. Perigo, a ameaza é mundial, perigo. Non poden saír, non poden tocarse. As órdenes son claras, que non se acheguen. Non se abracen, non se biquen, non se toquen. Sepárense, distancia de seguridade. Están obrigados a gardar como mínimo 2 metros de distancia. Todo o mundo coa mascarilla. Hidroxel, guantes e mascarillas. As órdenes son claras, non saian das súas casas. Quietos todos nas súas casas, as órdenes son claras. Procederase á detención de quen saia da súa casa. Salvoconductos e papeles! Os papeles! Bos días. Bo día, madrugaches moito. Tiña que facer traballo, xa ves. Pero aínda estás con ese reportaxe. Xa ves, interésame moito, sabes? Non me contache como se che ocurriu. Foi ao principio da cuarentena. A idea xurdiu pensando en que pronto podería volver ás clases e ao traballo. Para entón isto xa tería pasado. Así que imaxinei un montaxe novo e pedinlle á xente que me enviaran un pequeno relato sobre o que viviron, que sentiron, como tomaron, onde os pillou. Logo podería ir urdindo un testimonio do que nos estaba a pasar. Bueno, foi boa idea, pero a cousa non ía para pouco. Xa, ninguén imaxinaba que pasaríamos unha ola e logo outra, e outra máis. Quizais fomos demasiado optimistas e inxenuos. Xa, quizáis. A xente non estaba preparada para vivir algo así. Ninguén o estamos. Mais esta situación préstase para contar e compartir as propias historias, como se fose un escenario xigante. No, historias hai tantas como a xentes. Bueno, eu sinto que iso me cambiou por completo. Que teño que recolocarme na miña vida e non sei por onde empezar. Ninguén sabemos. Semella unha desas viaxes catársicas que te levan a facerte demasiadas preguntas sobre ti mesmo, sobre a realidade na que medramos, ou sobre o difícil que é encontrar a propia identidade. Xa, ata a propia identidade se foi trastocando. Cambios raros. Eu tomei conciencia de o que ocorría na realidade da miña vida, pensando e replantexándome decisións antigas, camiños que xa transitei, aínda que agora a viaxe faise máis dura. E teño máis preguntas, máis dúbidas, máis prexuizos, que me levan a cuestionarme máis cousas, sobre todo a min mesma. Bueno, cuestionarse as cousas da vida sempre é un novo comezo. Aquí estamos, ti sin traballo, eu obligada a facelo todo dentro da casa, conectada á pantalla, que agora marca o meu ritmo vital e os meus tempos. Bueno, as novas tecnoloxías robándonos o noso ciclo vital. A expresión máis salvaxe do capitalismo imperante. Bueno, a ameaza dunha nova orde mundial. É agotador. Creo que nunca estiven tan cansada. Xa, que cansanzo. Queres que che lea unha das cartas? Sí, vale. Escoita. As pelis que menos me gustan: ciencia ficción. Alieníxenas que veñen do futuro para aniquilarnos, ou robós que nos sublevan contra a humanidade para ter o control, ou un virus altamente contaxioso que nos deixa illados do mundo, sementando o caos sanitario, social e económico. Paparruchas, diría o meu avó, mais a realidade sempre supera a ficción. Un día érgueste, vas traballar, saúdas aos veciños, mercas o pan na panadería de sempre, comes cos amigos, vas ver unha obra de teatro e á noite ceas coa familia. E nos deitamos sentíndonos afortunados. Mais o día seguinte todo cambia. Un virus supercontaxioso está acabando coa vida de moitísimas persoas. Os hospitales colapsan e debes quedar illado na casa. Desaparece a cotidianidade e non somos realmente conscientes do que acontece. Levo meses sin poder ver aos avós, sin poder bicar a meu pai, porque está lonxe e non podemos viaxar. A panadería da esquina pechou e agora me decato de que nunca lles dixen que tiñan un pan boísimo. Tapamos os rostros con mascarillas e non vexo as caras da xente. O que vexo é medo, sufrimento, nostalxia. Penso en todas esas familias que perderon a un ser querido e non puideron nin despedirse. Que triste morrer só. Din que quizais isto nos traiga cousas boas. Eu non o creo. Pode que aprendamos a valorar as pequenas cousas que nos dá a vida, a familia, os amigos, as cousas sinxelas, e a dar grazas cada día por estar vivos e sanos. Pero iso xa teríamos que telo aprendido de antes. Sí, iso teríamos que habelo tenido aprendido de antes. Iso e moito máis, o que nos queda. Queres un café? Sí, por favor, grazas. Sinto nostalxia de ver o mundo pasar a través da ventá, botando de menos as risas e os encontros con quen compartía ese tempo de lecer. Persoas coas que creas recordos aos que agora te aferras. E ao mesmo tempo tes medo de cando poidamos saír e vernos. Porque sí, hai abrazos que sanan, que reconfortan a alma e recompoñen eses anacos en que se perdeu durante o tempo de confinamento. Quero poder desfrutar deses días de complicidades e seguir creando recordos aos que volver nos malos momentos. Como seres humanos, seremos capaces de aprender a lección e decatarnos do insignificantes que somos. Sen nós, o mundo vai moito mellor. Se só destruímos o noso entorno sen aportar nada, para que estamos? Moitos xa non terán segundas oportunidades de volver a desfrutar das risas cos seus, nin de palabras, nin de abrazos, nin de nada. Estou segura de que podemos facelo mellor. Bos días, Solciño. Bos días, avola. Que tal descansache hoxe? Hoxe? Ben, ben, e tú? Ben. Que tal esa cabeciña, ese corazón? Ben, avoa, non pasa nada. <laughs> Non pasa nada, non pasa nada. Vaia resposta. É que non quero que te preocupes. Todo ten o seu proceso. Xa. Pero... Dende logo, non se pode decir que sexa un bo ano para a inmensa maioría das persoas, mais eu son unha afortunada. Teño traballo, ninguén de nós sufriu polo virus. Ti estás ben. Na casa todos están ben. E eu non tiña pensado deixarte soa de ningunha maneira. Xa, filliña, pero ti antes facías a túa vida e agora... E agora tamén, avoa, se teño a sorte de poder disfrutar de ti, das túas historias, dos teus almorzos. <laughs> Bueno, queres unhas tostadas? Si, avoa, un desayuno en condicións. Pois vai encendendo a televisión, se queres. Uf, avoa, mellor non. Están continuamente co reconto imparable de mortos, instruccións chapuceiras. Abren e cerran a seu criterio, sin pararse a pensar que cada pobo é un mundo. Bueno. Porque digo eu, que terá que ver a vida nunha vila coma esta, por exemplo, coa vida nunha aldea remota? Bueno, pois cando despois de almorzar, me poño a radio. Mais non esquezas que os medios informativos non son neutros. Queren facernos cómplices da maquinaria de produción. Ensinan a mirar ao lonxe, a desconectar duns horizontes pa conectarnos con outros. Xa, pero eu solo a miro para entretenimento, as cousas de entretenimento, nada máis. As tecnoloxías son as aliadas do confinamento. O tempo transfórmase nun constante presente que ataca a mente, atrápate, aumentando as ansias de novedades, de estímulos. E cada vez queremos máis. Todo vale para adormecernos. Bueno, tú queres café? Claro. Gracias, avoa. É que estás, que lees con tanto interés? Unha redacción dunha alumna do instituto. E de que vai? Sobre os primeiros días da pandemia. E que tal? Queres escoitala? Sí, como non. Léocha. Lembro, cando era pequena, e vía na tele documentais sobre guerras, pestes. A través da pantalla, as catástrofes parecen unha película que a nós non nos pode pasar. Cando comenzou o curso nunca pensei escribir sobre isto. As noticias na tele preocupaban. Escoitaba as mesmas palabras dos compañeiros. Isto é como unha gripe. Non temos que preocuparnos. Ademais, está en China, aquí non chega. Estes comentarios parecíanme cheos de egoísmo e cada día ía ao instituto sentindo que algo moi grave estaba a pasar. Nas clases só se falaba deso. Recordarei sempre o último día alí, sen medo a tocar aos meus compañeiros. Estábamos na clase e o presidente de Galicia notifica a situación. As clases quedan canceladas. As bágoas viñéronse aos ollos. Algún estábamos abraiados, outros berraban de felicidade. Coa impotencia de non poder saber que facer, apuntamos os nosos correos para poñernos en contacto. Organizámonos e creamos unha páxina onde podíamos ir poñendo as actividades a realizar. As últimas palabras que recordo á saída son: cuidádevos, que en 15 días xa nos vemos. Logo declarouse o estado de alarma. Estaba aterrorizada. Tería que estar metida no piso sen saír. Os primeiros días de confinamiento estaba tan mal que durmía todo o día para que pasara máis rápido. Pola noite estaba peor. Con este cambio de horarios o meu corpo foise estragando, o estómago revolto, non tiña fame. Deixei de ver as noticias, non podía soportar os anuncios, dicindo que nos quedáramos na casa, nin as cifras de contaxios e mortes en aumento. Estaba coa miña nai, meu pai traballando en Sudáfrica. O medo a que o virus chegara alí cada día era maior. As videochamadas volvéronse diarias. Meu pai preguntándonos se tiñamos calquera dos síntomas. A preocupación era horrible. Que se alongaran os días de reclusión foime poñendo dos nervios e non podía dormir por la angustia, a rabia e a impotencia. A música axudoume. Cando puiden recuperarme algo, comecei a compoñer cancións. Así podía desafogarme e explicar o que sentía. Agora parece posible superar esta traxedia, pero deixa miles de persoas máis sufrindo no mundo. Que aprendín? A valorar a importancia do mundo e do seu cuidado, o valor dun agarimo, un bico, un abrazo. Que poucos preparados estamos para isto. As enfermedades e virus non dependen de ideoloxías, de clases sociais, de xéneros nin de relixións. Todos imos no mesmo saco. En cada unha das casas nas que estamos confinados hai historias moitísimo máis duras que a miña. Esta pandemia destrozou persoas, abrazos, bicos, pero non nos quitará a enerxía e a forza para combatila e seguir adiante. Caramba, pa esta rapaza, eh? Como se chama? Alba. Pois parece moi responsable, moi sesuda, eh? E iso que dicen que a xuventude de ahora que é unha descerebrada, pero ela aprendeu, eh? Sí. Anda, toma o café que che enfrío. Grazas, avoa. Déixocho aquí xa. Ah, hai que tomar. Sabes, avoa, canto me alegro de estar contigo, de poder vivir esto contigo. Sabes canto te quero? <laughs> Anda, anda. Anda, toma o café. E oxalá poidamos aguantar un tramo máis do camiño. Pois claro, avoa, pasaremos aventuras, reiremos e poderemos volver ao que chaman zona de confort de cando en vez. Sen medos, sen agobios, coa esperanza de que resulte mesmo aburrido. Costoume comenzar a escribir un montón. Unhas veces porque os pensamentos me levaban ás tarefas pendentes. Outras porque non sei se quero reflexionar sobre todo o que nos está ocorrendo. A saturación de información contradictoria levoume a non querer ver nada relacionado co COVID. Entre aprender a dar clases online e algunha outra serie que vin, conseguín esquecerme bastante, mais a sensación de anguria non me abandonou ningún día. Lembro o último día de clase, a sorpresa de moitos, a ledicia de outros por non ter clase, a tristeza que me invadiu, o cabreo dos compañeiros pola falta de información dende dirección, o cabreo de dirección por ter que enterarse polas noticias desa decisión. Un caos. Marchamos para casa sen saber como facer para dar as clases, nin cando se retomarían. Ao teléfono todo o día, correos con instrucións, compañeiros que che pasaban tutorías, chamadas dos alumnos preguntando como íbamos facer. Intentar contactar con outros que non contestaban aos correos. Chegaba a noite e non fixeras nada productivo. Logo máis problemas. Non hai máscaras, nin luvas, nin xel hidroalcohólico. Por fin consegues unha ortopedia, o xel, un litro. Non preguntas o precio, dáslle a tarxeta e 40 euros que che cobra. Quedas pasmada. O medo a ir ao supermercado? Pois vivo con dúas personas maiores. Soluciono. Un amigo faime a compra, métea no ascensor. Non mantemos ningún contacto. Desinfectar a compra? Non desinfectar? Cando saio a tirar o lixo, a roupa para a lavadora e eu para a ducha. Todo incertezas. Comenzan a escasear certos produtos e isto fíxome reflexionar sobre as discusións que tuven coa miña nai e a súa teima de ter sempre o conxelador cheo, conservas, papel hixiénico, produtos de limpieza. Cando lle rifaba, a resposta sempre era: nunca se sabe. E que razón tiña, nunca se sabe. O coronavirus, o coronavirus. Corona de espinas, le diría yo, como vivo sola. Estoy deseando de que lleguen las 8 para salir al balcón a aplaudir. Yo a mis vecinas de enfrente no las conocía ni las había visto en mi vida, pero ahora con esto de los aplausos, amigas íntimas que somos. Bueno, estoy todo el día pensando, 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 pensando. Y oye, pienso que ¿qué sería si le hubiera dicho que sí aquel pretendiente que me salió y que quería que nos fuéramos a vivir juntos? Oh. Cuando lo conocí, cuando todavía vivía mi marido. Ahora ya soy viuda. Yo notaba que entonces ya le gustaba un poquito, sí, yo lo veía, pero nunca dijo nada. Luego murió mi marido y al cabo de tiempo, un día me abordó en el paseo y me dijo que él estaba solo, que yo estaba sola, que si nos podíamos, que podíamos ir a vivir juntos, que él me daría todo lo que yo quisiera, todo, que no tendría que hacer nada. Yo, la verdad, seguía diciéndome cosas, él no paraba. Pero yo le miraba así y decía, uy, a este le da una hidrocefalia como le dio al otro y vuelta a empezar. No, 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 que yo estoy muy bien así, que yo estoy muy bien así, que no, que no, que no, que no, que no, que no. Y él seguía, seguía, seguía. Que si te voy a poner una chacha para que tú no hagas nada en casa. Y de comidas no te preocupes de comidas, ¿eh? Que vamos a comer fuera todos los días, fuera. Fuera, fuera, la palabra mágica, fuera. Ahora estaríamos los dos en casa metidos y haciendo yo todo. Porque a él, la verdad, no se le ve con muchas ganas de echar una mano. Que no, que no, que no, que no, que no, que no, que no. Mirad, amigas, a nuestra edad, y si alguien nos dice que nos quiere, tenemos que preguntar que para qué. No, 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 que no, que no, que no, que no, que no, que no. Bueno, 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 a otra cosa. Yo ya he salido dos veces de casa. Una vez a por medicinas y la otra a pasear. Pero muy mal, muy mal, muy mal, muy mal. Todo me da miedo. Si voy mirando para que si veo a alguien escapar, alguien conocido, claro, porque los demás ya escapan solos. Bueno, que no quiero que os pase a vosotras lo mismo. A ver si nos podemos juntar pronto, darnos unos buenos abrazos y unos buenos bicos. Hasta luego. Ai. Pois nada, van pasando los días, van pasando los minutos y aquí estamos, sin más, pasando la vida. Y bueno, a veces pienso que dedicamos situaciones y momentos y emociones a cosas que un día pasarán de moda, que tampoco es para tanto. Bueno, eso espero que esto no se quede con nosotros para siempre. <laughs> Estaría bueno. Ya me veo en el 2050 con esto de la pandemia. Uf. Pero bueno, un día te despiertas como hoy y notas que todo ha cambiado, que ya no es igual que antes. Y no porque las cosas hayan cambiado por fuera, no, que está todo igual. Ay, sino porque las cosas han cambiado por dentro, que yo no me noto ya la misma. No. No sé, sientes que todo cambió, que las cosas ya no son igual, porque antes tenía miedo a un montón de cosas que ahora ya, pues la verdad que me dan un poco igual. Ay, por ejemplo, yo antes tenía mucho miedo a estar sola en la casa. Y ahora, pues mira, me doy cuenta que puedo estar sola perfectamente, que no me pasa nada. Y también sé de mí ahora que soy muy fuerte, ¿eh? Que no soy tan débil como me pensaba. Y también sé que tengo un montón de amigos, que ahora hablo más con ellos por la webcam que antes. Y que soy una persona increíble. Soy tremendamente creativa, porque puedo hacer nada, de un día de estos que te despiertas con el pie izquierdo, es que puedo convertirlo en un día maravilloso, y con 4 cosas que tengo en la cocina. Así, haciendo un plan a lo MacGyver. Dios, me encanta. El otro día hice un bizcocho increíble, de chocolate. Nunca lo había hecho. Ay, MacGyver. Dios, cómo me gustaba a mí esa serie de pequeña, ¿eh? MacGyver era mi serie favorita con diferencia. De siempre la veía. Y yo creo que MacGyver me marcó. Porque a mí siempre me han gustado los retos, de siempre. Y a mí me gusta ponerme a prueba. Y ahora que lo pienso de forma muy absurda, porque ¿para qué me valía tanta prueba? Mira, al final la vida te sorprende. Ay, retos. Esa es la palabra. No sé. Cuando tengo que abordar un reto, pues en el fondo me gusta, porque lo hago con una sonrisa. Pero la tensión la noto. Ahí es cuando aprieto los puños y cierro los ojos y respiro profundo y digo, venga, que yo puedo con esto. Que yo puedo con esto. Y es en ese momento cuando empiezan a pasar por mi mente escenas de mi vida pasada, de cosas que he conseguido o no he conseguido. Ay, pero a veces parecen sketches de humor negro, la verdad. A veces parecen sketches de humor negro. Y te das cuenta cuando revisas tu vida que no es para tanto. Que tu vida es una vida como la de cualquier otro. Mirándolo así bien, no es tan increíble, ni tan sorprendente, ni tan mágica como te gustaría. Es una vida más, sin otra cosa. Ay. Claro, es una vida que narrada por mí tiene sentido. Si la narrase otro gallo cantaría. Y os digo un secreto, que a veces hasta me la invento. Porque total, nadie sabe lo que ha pasado con mi vida. A veces me siento y imagino cómo sería mi vida sin esos pedacitos que han ido pasando, sin esas piezas del puzzle. ¿Y sabéis qué? Que noto una emoción casi divina, porque mi vida no sería lo que es ahora sin esas piezas. Tanto si me gustan como si no me gustan. No, de todo se aprende en esta vida. Y eso que en ocasiones he intentado rebelarme, no os creáis. Que a veces he intentado oponerme a la vida, pero al final te va llevando a donde ella quiere. Y a veces te lleva a sitios buenos, pero otras veces te lleva a sitios muy malos. Sí, muy malos. A veces siento vértigo de todo lo que me queda por vivir aún. Y que es inevitable, que no lo voy a poder evitar, que sé que lo voy a tener que vivir y malo si no lo vivo. Por ejemplo, la muerte de mis padres. Eso es algo que me va a tocar vivir. Que voy a tener que ver. Y mi propia decadencia. Porque sé que yo me voy a hacer mayor. Y quizás tener una enfermedad grave, un cáncer, o tener, no sé, un derrame, acabar en silla de ruedas, o perder a mi hermano, discutir con él por la herencia, tener un accidente de tráfico, que nunca tuve uno, y claro, tener que comprar un coche. Ay, Dios, decepciones con amigos y una mudanza. Dios, con lo que me gustan a mí las mudanzas. Ay, tendré que hacer otra, claro. En fin, son cosas que voy a tener que pasar, lo piense o no lo piense. Cuando cuento esto siento una tristeza tan grande, pero también siento calma, porque sé que voy a poder afrontarlo. Ahora sí que puedo. Todo esto que os he nombrado son cosas que aún no puedo entender todavía, que no sé qué significan. Aún no puedo aprender de eso que aún no me ha pasado, pero sé que me cambiará. Y también sé que esta pandemia nos ha cambiado a todos. Por dentro sobre todo. Y que esta pandemia forma ya de las piezas de nuestro puzzle. Y aunque algunas de las piezas del puzzle no nos gusten, cuando montas el puzzle, el resultado siempre es bonito, como la vida misma. Y ahora vamos a seguir. Pero, que clase de proba é esta? Mais parece un experimento psicolóxico ideado a vistos a películas de terror, coa intención de descubrir as reaccións humanas máis estranas. Saes á rúa e non sabes que vas a atopar. A xente pasa polo teu lado ca cara tapada. Noutros tempos daría un medo, pero hoxe dá medo que a xente pase ca cara sin tapar. Aínda que algunha ventaxa tamén ten que ter. Por exemplo, a xente déixate pasar aunque o sitio este completamente cheo, sin ter que pedir permiso. E se alguén vén de frente, cambia para outra acera. Por isto da distancia de seguridade. Que guai. Esto. E según o día, pois a mascarilla serve de refuxio tamén. Agóchaste tras dela e vas pola rúa coa sensación de illamento e privacidade que tanto ansiabas antes. Podes ir sin lavar a cara ou sin maquillaxe. Pos unhas gafas de sol e Santas Pascuas. Non se nota nadiña. Evitas ter que disimular todo. Podes esquecer o móvil, as chaves, o tabaco e non fumas. Pero ai de ti se esqueces a mascarilla. E non pola posible multa, senón porque va ser o centro de atención de todo o que se che cruce. De todos xeitos, tes que levala posta como todo Dios. E por eso sempre hai xente que non se resigna a pasar desapercibida. Entón, hai mascarillas de todas as cores e de todas as formas, con dibuxos do máis chamativos e modernos. Incluso pasan a formar parte do vestuario. Son verdaderas obras de arte algunhas, mira, con corazóns, Con flores, con animaliños. As que máis abundan, de verdad, son con calaveras, que a min gústame moito, eh? Pero bueno. Hainas ca boca pintada para deixar claro que temos una. E as últimas que sacaron son unhas con unhas sonrisas así de grandes, para que non nos olvidemos que temos que sonrir moito. E sendo positiva, que mal soa eso ahora, verdad? Pero bueno, sendo positiva, a cuestión é que esta pandemia nos está lembrando da xente ca que non te queres atopar, ou que non che fai ningunha gracia. Porque, como tes que guardar a distancia de seguridade, todo resolto. Pero claro, tamén ten unha desgracia. Non podes avanzar ou ubicar a xente que realmente queres. E eso cáusate unha sensación de illamento e de soidade impresionante, de verdad. Non vos lo podedes imaginar. Pero o que máis doe, e sin duda alguna, é non poder abrazar os teus seres queridos e telos que ver de lonxe. Aí sí que realmente notas, pero moitísimo, esa sensación de illamento e de soedad. Á mañá miraba pola ventá os paxaros e parecía que me observaban eles. Deume a risa pensando que agora os humanos encerrados nas xaulas das nosas casas contemplando por paxariños voando en liberdade. Cousas curiosas da vida e a súa extraordinaria maneira de enseñarnos a non dar nada por sentado. O universo pon todo en orden a través dun perfecto caos. E neso estamos nun caos mundial imposible imaxinar para unha sociedade que se di a si mesma tan poderosa. E ao fin vemos a pequenísima cousa que somos na Terra. O bon é que dos caos nace a posibilidade de reorganizar as cousas ou construír outras novas. E se algo nos ensina esto, é a volver dar prioridade ou simplemente o feito de estar vivos e decatarnos da nosa fraxilidade que se nos esquece moi a miúdo. Sinto medo de perder aos que quero, tamén de ser a que lle toque. Dáme pánico pensar que no último abrazo que lles din. Miro outra vez os vídeos que gravei coa avoa. Penso nas conversas que tivemos antes. Que sorte a miña de tela. Ao final acábame animando ela a min, con sabiduría e paciencia que ten. Confórmanse con que estemos todos ben. Para alguén que viviu a posguerra, estar encerrados na casa, con comida, non lle parece para tanto. As videochamadas coa familia axudáronme a resistir. Antes ría dos rapaces por abusar das tecnoloxías e, se cadra, socializaba máis do que imaxinamos, aínda que un abrazo en directo sempre será insustituíble. Queridos. Espectadores e espectadoras, xa é a hora. Certo, señoras e señores, nenos e nenas, maiores e pequenos, xa é a hora. Así que poden ir espabilando corpo e a mente. Tentamos Vamos ao ritmo. Quentamos motores con ánimo. Quentando motores con ánimo. E arriba os brazos estirando a barriga. E 1, 2, 3, 4, 5, 6. Veña amigos, veña amigas, con nós todos ao mesmo ritmo. Arriba esos pés. Arriba esos pés. E 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pasiño para adiante. Forza contra o encerro. Ánimo, que falta menos. Xuntas, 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 xuntas. Ese cuiño, meneo, meneo, meneo. Vamos ao ritmo. Se me cortó ya. Se me cortó. Moi ben, moi ben. Moi ben, moi ben, moi ben. Ah, moi ben. Moi ben, moi ben. Iso está moi ben. Positivas, positivas. Se me está cortando. Corpo e mente activos. Ah. Corpo e mente en forma. Corpo e mente, cada un co seu. Ben, imos ben, imos ben, imos ben, imos ben, imos ben. Imos. Xa va sindo hora. Veciñas! Vou, vou. Veciñas! Vou. Pero que aínda non é a hora. Non dá pasado tempo. Ai, Dios. Sí. Se hace pesado. Eu antes nin tempo tiña. Pero agora, oh, casi o agradezo. Sí. Bueno, la paciencia es un aprendizaje. No te creas. Ay, esta vida al final va pasando y llega a su fin. Y las cosas que no pasan, uno tiene un ritmo, un ritmo, un ritmo, y al final te tienes que acostumbrar a lo que hay, a aguantar la incertidumbre. Sí, é certo. Porque nos cargamos con obxectivos demasiado ambiciosos. A veces temos que aprender que a felicidade non depende deles. Ay, pero bueno, no te creas que aprender a pasar el tiempo no viene bien también, ¿eh? Que viene muy bien, sí. Yo, por ejemplo, hasta listas de palabras hago para entretenerme. Pois a min, as que máis me faltan este ano, nin para xogar as quero. Visto así, tes razón. Eu, hai unha que me fastidia moito. Confinamento. Non fai falta explicar por qué. Pois a de resiliencia e reinvención, non che digo canto faltan. Ja, pois resistiré, que me decís? Non soporto nin a canción ni nada. Noxo me dá ya. Además que yo no quiero resistir, yo quiero estar como a mí me apetece. Estoy harta de eso de estar enfocada no presente. Enfocada no presente. Ah. Sí, cansa moito estar enfocada no agora. Ay, sí. Y la palabra achegado, tan bonita que era. Home, tan bonita que era. Ahora achegado, estoy harta también de tantos mismos abrazos. Achegado, achegado. Es una de las más aburridas, ¿eh? Aburridísima. Que, por cierto, me da repelús, que también empieza por R. E la de positivo, que o mismo serve para unha PCR que para unha clase de autoaxuda. Ah. E Pico? Héroes? Autocuidado? Pues sí, la verdad, esas son horrorosas, ¿eh? Como la palabra de reunión, que antes era una cosa bonita y ahora parece que es una cosa ahí que está oculta, una cosa ahí perdida. La palabra bonita era reunión antes, ahora ya... E a frase "desta sairemos máis fortes"? Sí. Ai, como me raya! Ai, pois non sei eu como vamos a salir. Lo que sí que vamos a salir es más gordos y más enfermos, eso seguro. Ai. Perimetrar restricción e pasar pote COVID. Pois, e logo a nova Nova normalidade. Nova normalidade, eso. A nova normalidade. A nova normalidade. O faro que vai iluminar a recuperación. Sí. Oh, a nova normalidade. Eso que será? Que no sabe? Fa. Sí, otras dúas palabras que me rayan un montón, ¿eh? La de incertidumbre y cambio. Y cambio sí que va a haber, sí. Eso sí que va a ser un cambio. Ay. Sí. Además que ya te puedes preparar. Prepárate para la siguiente que va a venir otra, ¿eh? Preparaos, ya os lo digo yo. Home, claro que vai vir e esperemos que nos informen con moita máis fiabilidade e realidade que ahora, porque as noticias que nos estaban dando hasta ahora todo moi resumido e moi comidiño, pero nada do outro mundo, eh? Sí, pues yo me opongo, ¿eh?, a ese sistema de codificación de la información, que te la pone toda machacadita solo para entretenerte. Eso a mí no me convence. A mí me gusta pensar por mí. Que me decides ahora os dispositivos móviles? Que antes decíamos que esta xuventude estaba toda tiqui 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 tiqui, pero ahora son os que máis nos axudan. Facemos videochamadas a través deles e estamos continuamente comunicándonos. Bueno, yo creo que también los dispositivos móviles ayudan hoy en día, ¿no? Porque es una manera muy buena. Yo me siento conectada todo el rato con la gente. Claro, por eso. E ahora falas a través deles. No sé, yo creo que Vos que opinades? Sí. Es una posibilidad de ser escuchado y de que te escuchen. De comunicarse. De comunicarse. Por suposto. Sobre todo os que temos a familia tan lonxe, verdad? Sí. Sí, é verdad. Illarse e compartir ao mesmo tempo. Hombre, a ver, los espacios virtuales se pueden hablar. Yo creo que eso está muy bien, porque además uno puede decir lo que opina y además es un momento, pues, de comunión donde tú puedes explicar lo tuyo y la gente además te contesta. A mí me gustan. Claro, claro, pero o contacto é o máis humano, ou non? Oh, o contacto é maravilloso. Sí, como cando íbamos ao teatro. Claro. Ai. Sin dúbida, o teatro dá algo que non che dá a pantalla. Ter o público adiante e os aplausos. Os aplausos. Ya son as 8! Venga, Veciñas, son as 8! Venga. Pois vamos allá. A la de tres. A pandemia afectou, claro. Dá pena ver tantas butacas baleiras. Ya. Pero a vida a veces non é fácil. Hai días malos, como se se pedrearan, sen que ti fixeras nada. Sí, bueno, esta crisis eu creo que nos fai mirar un pouquiño arredor. É verdad que falar de algo positivo ahora non é moi fácil, polos mortos pola xente que morreu, por a xente que enfermou da cabeciña, pero eu teño esperanzas de que desta crisis salgamos máis fortes, máis empáticos, máis tolerantes con nós mesmos, cos demais, cos de lonxe e, sobre todo, co planeta no que vivimos. A pandemia forzounos a desacelerar, a mirar a naturaleza en lugar de alterala, entrar en guerra con ela e loitar contra nós mesmos. Y es que cuando te beneficias a ti, beneficias también a otros. Esta pandemia al final nos ha cambiado a todos. Y hay unos que necesitarán ayuda, y otros que no la necesitarán, y otros que no se han dado cuenta todavía que la necesitan y acabarán necesitándola. Pero bueno, así es al final la vida. Y es que la vulnerabilidad forma parte del recorrido. Y eso va acompañado siempre de miedo y de ansiedad. Pero o sufrimento non nos vai facer mellores persoas. E non é útil para nada. Todo o mundo vai necesitar un proceso de dolo e superación. E vós credes que a pandemia despertará a nosa conciencia e volveremos ás vellas ou volveremos ás vellas e insostibles costumes? Eu vou facer unha tortilla. Sí, grazas. Ah, que ben, eu pelo patacas. Ai, sí, xa poño eu a sartén, anda. E a tía que tal? Ben, traballando para non pensar. Di que non ten medo, pero... ¿Sabes qué? Que el marido de la vecina es médico y trabaja con todos esos enfermos. Madre mía. O do terceiro A? Ese mismo. Trabaja con un montón de enfermos. ¡Qué peligro! Por Dios. A situación non só é personal, ninguén sabe o que vai pasar. Só hai que deixar que pase o tempo. Seguro que se arranxa en poucos días. Ai, pois, ao mellor igual podemos ir máis ao teatro. Pois eu agardo que pase antes de que me tire polo balcón. Agardo que pase antes. Sí. Pero ti sabes o que é isto?